Alfonso Rueda visitaba esta mañá Leiro para presentar un proxecto pioneiro no ámbito da telefonía móvil. Esta nova torre de telefonía levantada no concello ourensán vai permitir dar cobertura a 104 veciños e veciñas dos núcleos de Paredes e Sá. Unha vez que se fixo o máis difícil, que ter estas torres 68 por toda Galicia, e está a distribución en sitios onde hai pouco tempo, probablemente, os veciños pensarían que era impensable ter esas comunicacións, ou mellor algúns xa casi renunciarían, ahora é unha realidade. E isto é, de verdad, construir Galicia. Galicia, calidade tamén é isto, ter servicios básicos, e as comunicacións o son, en calquera sitio. Garantir que esa igualdade que falamos sempre empeza por este tipo de servicios. Se a un veciño dis que tens que vir a un sitio sin conexión a internet, non está en condicións de igualdade cos dunha cidade. E hai cousas que hai que garantizar. O presidente da Xunta destacaba a inversión de 10,6 millóns de euros para construir 68 torres en 48 concellos e executar a cometida eléctrica necesaria para chegar o servizo á veciñanza. Estas actuacións van mellorar a cobertura nun total de 55 municipios galegos e 210 núcleos rurais nas 4 provincias.